Sí, compañeira, de feito non deixa de nevar dende que chegamos nos aquí a primeira hora da mañá e isto está todavía a cubrirse máis de neve, non para de nevar, pero aínda hai valientes como a Noel e aquí Xiana, que veñen de onde veñen, vides, Noel? De Negreira. Non para de nevar, dicíamos, non? Estabades vos aquí onte, dicíasme que aquí non había nada de neve. Había un pouquiño, pero ao chover estábase derretendo, e os pola mañán apareceu nevando, e non parou, verdad? Ademais, é a primeira vez da neve, non, Xiana? Sí, E que tal, como estás a pasar? Gustache a neve? sí. Que é o que máis te gusta? A ver, porque estabas aquí facendo, que estabas facendo con papá? Un muñeco de nieve, me gusta. Pero mira, enséñalle aí a xente o guapa que vesti tamén a neve, porque claro, está facendo moito frío e hai que vir abrigaos, non? Bolita. Eh? Mira, estábamos a dicir que hai que ter moita precaución e non sei como atopaches esa carretera para subir aquí ata o Cebreiro. Para subir estaba ben, pero agora para salir hai que esperar a que pase a quitanieves, senón non vai ser un complicado o tema. Claro, porque estamos a ver, bueno, xa dicíamos, non? Que se está a cubrir moi rápido, aparte con moita intensidade. Levades cadenas ou como ides facer? Temos cadenas por si acaso, pero esperamos non ter que usalas. Bueno, aquí de momento estades ben, non? De momento sí, a disfrutar da neve. Estades desafiando tamén o frío. É a primeira vez da nena na neve, a túa non, pero facía tempo que non vías tanta neve. Sí, xa facía anos que non vía tanta. Xa estamos un pouco cansos das borrascas ou como as levamos por aquí? Bueno, ahora ben. Mentres que este poteas libre para xogar, ben, despois é máis complicado. Bueno, pois, compañeiros, xa vedes que aquí, a pesar de toda esta nevada, hai uns valientes como a eles, así que nada, imos disfrutar mentras podamos. Xiana, facemos unha guerra? Veña, chao, compañeiros, dalle. Xa vedes a estampa tan branca e tan invernal que nos deixa por aquí. Estou con Carmen, que ela é unha veciña de por aquí, que me contabas, Carmen, que facía moitos anos que non vía desnevar desta maneira, non? Bo día. Bo día. Estábamos intentando recordar e todos coincidíamos en que polo menos fai 15 anos que non vemos un inverno como estes, como os dos de antes, de nevar constantemente. Claro, que estamos a ver a cantidade de neve que hai agora mesmo acumulada. Dicíasme que ti, cando te fuches onte á cama, habían prácticamente toda a neve derretida e hoxe despertaches así. Sí, asombrados estábamos, mira que estamos acostumbrados a ver neve, a este maravilloso paisaje, pero non había nada. Onte tivemos estas chuvias todo o día, nada. Todo o que caeu foi esta noite e esta madrugada, cando viñestes. Pois a verdade é que é sorprendente que, compañeiros, mirade, imos facer aquí a proba do algodón, como se suele dicir, a ver se podo, porque teño as mans conxeladas. Mirade se ha caído neve, que mirade, vou meter aquí o pé e mirade a profundidade. Nada, en apenas unha hora escase 10 centímetros de neve, compañeiros, e vai seguir nevando, así que veremos ata onde cubre este manto branco aquí no Cebreiro, compañeiros. Pois fermosa estampa, querida Alba, sempre que cheguemos aí con... Sí, aquí no Cebreiro vese que todavía sigue nevando, xa está de saber tamén como está a carretera. Ana, como conseguiches chegar ata aquí, con dificultade ou como vai a estrada hoxe? A estrada está ben, hai que vir con precaución, pero pasan as quitaneves e límpana. Non hai problema, só hai que vir con precaución. Hai que vir con precaución. As principais están, compañeiros, moitas grazas, Ana, están limpas, pero xa vedes que as secundarias pois empezan xa a ter moita neve acumulada, estás a formar tamén un pouquiño de xeo, así que moita precaución a todos os que ides a andar pola montaña, sobre todo esta de Lugo. Agora estaremos a uns 1300 metros de altitude, pero esa cota de neve vai a baixar o fin de semana cara aos 800, 900 metros, así que hai que ter moita precaución, compañeiros, porque vai vir todavía moita neve e xa está de saber pois que hai moita acumulada e vai seguir encima. Compañeiros, moita precaución.